pasaría que hai algo novo que xa está consolidado ou medio consolidado, así que moitas grazas tanto a Benedito Álvarez da Defensa Común e Manolo Monge, a Xavi Mariñas por parte do Porto. Convidáramos a xente, algunha por imposibilidade por un tema de saúde e algunha porque rexeitou facelo. Bueno, eles son os que están aquí, darles as grazas tamén por vir. E, bueno, pois, iso, quedamos con eles. Quen rexeitou facelo? Quen rexeitou facelo? O presidente da Portuaria. O presidente da Autoridade Portuaria? Claro. A ver, fixemos un convite protocolario porque nos parece que cando se vai falar de alguén hai que dar a oportunidade que este aquí. Non está, pois, que hai? Vale, deixemos con eles. Bueno, pois moitas gracias a Asociación de Veciños de Pechos Monte Alto Torre de Hércules para a organización deste acto. Fixemos invitación, sabedes, desde Defensa Común, a asociacións que pouco suscribimos a unha delegación consulta que están aí debaixo, e este foi un pouco o cartaz que utilizamos na roda de prensa de presentación desta delegación consulta, onde están 42 entidades. Pois puxemos este cartaz que recolle un pouco o espírito da nosa alegación. Invitamos tamén a todas estas asociacións a realizar actos informativos na medida das súas posibilidades en distintos barrios e organizar para distintas entidades como a vosa asociación para explicar un pouco de que vai isto da reforma do Porto Interior, deste proxecto que hai de concurso internacional de ideas, porque hai unha desinformación moi grande e o único que se recibe a través dos medios é un pouco a versión oficial, ¿no? Que todos sabemos, como veremos despois, a quen beneficia esta versión oficial do que queren facer. E pensamos que era interesante esta información, este debate, e pensamos que isto é unha longa marcha, por utilizar unha expresión de que non acaba ahora, sino que va a durar varios anos. De feito, este proxecto que se aprobou onte deste concurso internacional, ese concurso internacional ten un plazo de 2 anos para dar o gañador deste concurso e despois hai outras fases posteriores. Por lo tanto, pensamos que estamos en unha fase inicial e que hai que manter un pouco este campo aberto para que se informe a xente e que a xente se conciencie e se poda mobilizar. Eu vou limitarme a facer un repaso así rapidamente de algúns acontecimientos anteriores para encadrar un pouco co que está pasando hoxe, ¿no? Despois, tanto Javier como Benedicto entrarán en casos concretos, sobre todo a nivel de actividade pesqueira e o traslado de actividade pesqueira a outra zona onde está ubicada hoxe, e despois Benedicto ampliará un pouco todo o tema relacionado con a situación actual e o contido da nosa alegación e por que prestábamos esta alegación consulta. Bueno, penso que estamos en unha fase, en estes momentos, dentro de unha farsa que xa denunciamos desde hai moitos anos de que estaba en marcha, ¿no? Aparecen nos medios de comunicación unha serie de persoas, sabichedes, sorrintes, ¿no? Aparecen aquí, ese é o titular, aparecen sorrintes, de 18 persoas, e outra foto tamén, onde están todos sorrintes. Bueno, que é o que está a pasar? Bueno, pois o que está a pasar é que hai un pacto entre os dos partidos, o PSOE e o Partido Popular, donde acordan unha serie de medidas sobre o futuro do Porto Interior da Coruña, pero que non ten nada que ver co que se presenta como un proceso de participación cidadana. Cuando crearon unos talleres de debate, que fuimos aí ao Palesco e despois a outro espacio, lembro que o presidente da Autoridade Portuaria presentó aqueles talleres como diciendo que, bueno, es un proceso participativo donde están invitadas a participar 950 entidades, sacando peito ali. Y bueno, los que estábamos ali, dicimos, bueno, ¿dónde están las 950, no? Estábamos 28 persoas. Y había tantos como nós, 28 personas, entre unas azafatas que había ali, os de sonido, bueno, unha montaxe tremenda, ¿no? De sonido para a cosa de megafonía e tal, había 3 persoas, es decir, que gastaron un pastón en esa presentación de estos talleres.
nos días posteriores pues pasó exactamente o mismo, a asistencia fue de 25 o 30 persoas, total, que entre todos esos días a mesma autoridade portuaria confesou de que participaron en esos 5 talleres unas 150 personas, moitas delas repartían en los talleres, e entón presentouse como gran debate e un proceso participativo. Sabedes tamén, por concluir el tema este de un pouco de amontarse, que se fixo finalmente aí no antigo Cine Avenida unha presentación pública tamén con un montaxe tremendo, e resulta que non se pudo ni entrar, dixeron que estaban invitados todos, as entidades, chegábose allí a xente e dixeron, no, pero es que esto es por invitación, non está desapuntado, non se pudo entrar, e bueno, pues hubo que verdad que queremos participación e que esto non se podía permitir. Bueno, eso en cuanto a un pouco a imaxen que se trasladou de cara fora de que isto estaba patrocinado por todo o movimento asociativo, 950 entidades invitadas, e que aquí está toda a cidade. Bueno, entón este pacto realmente ten os antecedentes que convén lembrar, ¿no? Desde a Constitución de Defensa da Común en 2016, hai casi 5 anos, casi hai 9 anos, pois fixemos numerosas actuacións dedicadas un pouco a poñer en riba da mesa que o peligro que había realmente era que o Porto da Coruña pode venderse, ¿no? E por eso, pois, fixemos unha manifestación en 2017, lembrades, apoiada por 70 entidades da Coruña e da comarca, e nesa manifestación o lema central era tamén o mismo que aquí: a Coruña non se vende, porque veíamos que o que estaba en marcha era todo un proceso de privatización do Porto para beneficio, pois como sempre, de uns poucos. Este proceso tamén, posteriormente, despois de 2017, tivo tamén algún aspecto importante a subliñar que en ese ano, xa en 2018, a Xunta e Fomento intentan facer unha cosa amañada entre tanto a Xunta do Partido Popular como a nivel de Estado, do Goberno de Estado, para realmente definir o que iba a ser o futuro do Porto. Nos fixemos unha valoración moi negativa daquele intento de privatización, xa que se inicia en 2018 a través de un protocolo, e denunciábamos daquela que Xunta e Fomento, a través da Autoridade Portuaria da Coruña, non pretenden outra cosa, decíamos, que retomar o convenio de 2004. Eso decíamos en 2018, viendo un pouco como iban desenvolvendo as cosas. Decíamos daquela que Xunta e Fomento non invitan a Concello da Coruña ni a Diputación a que se sumen a este proxecto de vender a Coruña a cachos. E decíamos daquela, lembrando esta manifestación do 7 de maio de 2017, que a Coruña non se vende ni por moito ni por pouco, porque non estamos dispuestos a pagar nada por lo que non son. Posteriormente, neste afán de chegar a acordos para comprar esa propiedade pública, decimos que ao que non son hai que pagar nada, chegaron acordos posteriormente, xa digo, a estos protocolos, chegaron un acordo tanto a Xunta como o Concello, xa en tempos do goberno do PSOE, para mercar os peiraos de Calvo Sotelo e Batería. E puxeron incluso unas cantidades para, valorando que podían valer, e dicindo que nos poñemos 40%, o Concello outro tanto, para recuperar eses peiraos de Calvo Sotelo e Batería, pero pagando por parte do Concello unha parte da Diputación e a Concello. Non se pudo levar adiante porque o PSOE non tenía daquela maioría absoluta, hubo negativa total por parte tanto do Bloque como de Marea Atlántica, e se pidió esta operación, pero saiba un pouco ese objetivo de poñer cartos de administración local, en este caso o Concello da Coruña, para mercar Batería e Calvo Sotelo. Esto estoy recordando que fue en 2018 xa. Bueno, lembrar tamén que en este proceso de participación de las entidades celebramos no Concello da Coruña unha asamblea cívica, lembro que estaba presidida daquela polo alcalde Xulio Ferreiro, unha asamblea cívica con todas as entidades. Non sei se se volvió a repetir na historia da cidade un acontecimiento que había que lembrar, ¿no? O sea, unha asamblea cívica de todas as entidades no salón de plenos, diciendo aquí está a ciudadanía, aquí está o povo, ¿no? Bueno, pues nos estamos por que se repita ese tipo de actuacións, ¿no? Aberto o Concello para que se pueda presidir.
Posteriormente sabedes tamén que de cara a esa manifestación, que xa digo de máis de 5.000 personas, pois hubo un apoio importante a nivel institucional, que incluso o propio Concello e a Alcaldía sacou un bando chamando a esa manifestación. Bueno, pois nos anhelamos un pouco que se recuperen estas iniciativas por parte do Goberno Municipal, chamando a defender o que é noso e chamando a movilización. Este pleno de marzo de 2017, despois da Asamblea, recollía tamén xa o tema da consulta popular, e no pleno deste marzo de 2017 se recollía unha pregunta tamén donde se decía esta pregunta, aprobada tamén para facer esta consulta popular: está vostede de acordo en que o Estado asuma o custo íntegro e as débedas da construción do porto exterior de Punta Lagostera e as súas conexións? O Goberno Municipal terá en conta o resultado desta consulta popular nas súas relacións, acordos ou convenios as distintas administracións públicas. 2017, isto daquela o Goberno Municipal de Marea Atlántica aprobouse facer esta consulta, que non se realizou finalmente, pero estaba aprobada xa incluso esta pregunta, e que además esta pregunta condicionaría o tema de decisión final. Isto enlaza un pouco, despois veremos un pouco a alegación nosa sobre este tema da consulta popular. Decimos tamén que este protocolo, o que se firmou xa o ano pasado, pois é unha repetición, como despois explicaré un pouco Benedicto, é unha repetición do protocolo e dos convenios de 2004. Es decir, en este momento, en 2024-2025, este é un retroceso, estamos en 2004. Non estamos pensando no ano 2030, 2035, estamos no ano 2004. Daquela xa, este protocolo que se firmaba, estes convenios en 2004, insistían moito en que había que facer unha ordenación urbanística nova, sempre pensando en obtener un valor económico para a propia autoridade económica. Isto é o que se decía en 2004. Bueno, pues literalmente este objetivo de todo este tinglao é obter ingresos tamén para a autoridade portuaria a través da venda de activos. Isto é o que se decía un pouco en o convenio de 2004 e se repite agora en 2025. Bueno, e para acabar xa, decir que realmente hai un incumplimento continuado dos consensos que hubo durante moitos anos, ¿no? Donde se aprobaron por unanimidade moitas mocións nos plenos, e que eran mocións que realmente non se podían executar porque inmediatamente pues, viña a autoridade competente desde Madrid que deslegitimaba todos os acordos plenarios. Non sei se lembrades que se aprobou no pleno que o Estado asuma pagar a débeda de autoridade portuaria co porto exterior, aos 4 días, así, chegaba o ministro correspondente de Madrid diciendo ni un euro para Coruña, eso de que o Estado pague, nada. Pero isto ocurría estando o goberno do Partido Popular o goberno do PSOE. Entón, para explicar por que chega neste momento a un acordo o PSOE e o Partido Popular, hai que decir que coincidían en un aspecto fundamentalísimo, aparte de outros, ¿no? Que es que ningún deles, ni cando estaba gobernando o Partido Popular, ni despois o goberno do PSOE, estaban dispuestos a poñer os cartos necesarios para pagar esa débeda para a construcción do porto exterior. E iso explica unhas explicacións de por que hai este consenso e este acordo entre o PSOE e o Partido Popular. Bueno, e xa para rematar, bueno, desde Defensa Común o que imos facer é continuar con estes actos informativos, porque pensamos que é un dereito que tiene a ciudadanía en un proxecto de tanta envergadura para o futuro da cidade, e pensamos que hai que facer este tipo de actos, que a xente pode intervir, pode preguntar, e queremos que isto se pode extender, e vamos a seguir con esta política de participación aberta de verdad, non unha cosa restringida que donde deixan fora dos salóns ou do Cine Avenida a xente que quere entrar. E despois tamén animar un pouco a xente, e con isto xa aproveito para facer un minuto de propaganda, para que a xente interesada en defender o común, o que é noso, pues pueda tamén asociarse a Defensa do Común, e, bueno, invitamos que a xente que queira pues pueda tamén pues, apuntarse como socio a Defensa do Común. Sabedes que temos unha cuota altísima mensual de 2 euros. Entón, animamos a xente tamén a que pueda participar como socios e socias de Defensa do Común para continuar defendendo pues, o que é noso. E máis nada, vamos a Benedicto para que concrete un pouco todo isto. Gracias. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Bueno, contaba antes Manolo que a primeira contradición que nos vemos, e que creo que é facilmente perceptible, de que se collemos aos medios de comunicación estes días, bueno, en días pasados,
hai unha cantidad inxente de información sobre o Porto. O sea, o Xabó de Galicia saca en portada, os outros medios igual, páxinas e páxinas de información sobre o futuro do Porto, con gráficos, con planos, con grandes declaracións sobre o futuro do Porto. Pero curiosamente, pero bueno, non é nada estrano, sin embargo, non houve por parte das administracións, sexa a administración local, o concello, a estatal, a autoridade portuaria, non houve unha función explicativa á xente do que supón ou do que pode supoñer a transformación do Porto. É curioso, non? O sea, por un lado, unha propaganda inxente de información nos medios de comunicación e, sin embargo, por outra parte, pois, ausencia clara de explicación e de debate, de contraste e de participación cidadá. Nós non tivemos oportunidade de, nos foros de debate que houve organizados pola autoridade portuaria, bueno, pola Comisión Coruña Marítima, non houve oportunidade de contraste porque non nos deron voz, falamos desde o público, pero non nos convidou a Defensa do Común a explicar cal era a nosa posición e cal era a nosa valoración. Non se nos deu posibilidade de explicar cal era o conxunto desa alegación, conxunto que non é nosa solo, é de máis de 40 entidades cívicas, sociais e políticas desta cidade. Entón, o que vemos é que, efectivamente, esa participación que creemos que é fundamental nun tema tan estratégico como é o Porto da Coruña, pois hasta ahora non houve. Nós vamos seguir. O sea, non nos vamos cansar de demandar participación e de procurar, na medida das nosas posibilidades, que haxa información, que haxa transparencia e que haxa capacidade de contraste tamén da información. Porque estamos a falar, eu creo que é o relevante, neso creo que hai coincidencia, en xeral, que estamos a falar da maior transformación, posibilidade de transformación urbana da cidade da Coruña, pois na súa historia máis recente, cando digo recente, de varios séculos para atrás. Non só polo superficie que afecta, o volumen de hectáreas que supón o Porto da Coruña, sino pola propia situación. Non estamos a falar duns terrenos no extrarradio, na periferia, estamos a falar de terrenos no centro da Coruña. E non só do centro xeográfico, sino do centro, digamos, estratégico da cidade, pois en comunicacións, en rede de transportes, etc. Estamos a falar tamén, que isto creo que é importante, despois, bueno, Xavier Coscuño que concretará un pouco máis, que afecta a un dos motores económicos e sociais, históricos e reales actuales do Porto da Coruña, que é o sector pesqueiro e do sector de transformación do peixe. Porque nós creemos que o primeiro erro da concepción que se pretende é o erro que arrastra todos os erros posteriores, que é o seguinte: sempre escoitaredes falar de que hai que transformar o Porto, de que temos aí un terreno enorme que hai que transformar e que se compara con outras experiencias, ben sexa a nivel español, como é o caso de Bilbao, ben sexa a nivel internacional. Sempre se di, non, é que en Bilbao fixeron isto, fixeron con Guggenheim, é que no Porto de Amberes fixeron tal, é que no Porto de Rotterdam fixeron isto, no Porto sempre. E sempre poñen eses exemplos de referencia. O que non din é que esas situacións non son as do Porto da Coruña. Non son. Calquera que coñeza o que se fixo en Bilbao, por poñer un exemplo moi coñecido, claro, nos vamos a Bilbao, vemos todo aquilo maravilloso onde está aquele entorno do Guggenheim e toda aquela zona, pero claro, o que non din é que efectivamente esa zona, no pasado, era unha zona industrial portuaria totalmente abandonada, ali non había nada. Ali non había nada. E que pasa? Que o Porto non hai nada actualmente. Non temos un Porto con actividade económica, actividade pesqueira actualmente. Pois claro que o hai. Claro, eu digo, non, é que hai o traslado ao Porto exterior. Claro, efectivamente, aquí fixos un Porto exterior. Pero unha das carencias, hai máis, pero unha das carencias que ten o Porto exterior é que non ten capacidade de acoller o tráfico actual e a actividade actual no Porto interior. Por que razón? Bueno, porque o Porto pesqueiro xa se dixo que evidentemente non podía ir ali por a situación de que o Porto exterior é de mar aberto, e entón fíxose o Porto de Oza. Fíxose o Porto de Oza naquele momento. E toda unha actividade portuaria de tráfico comercial que podría ser unha das alternativas de futuro do Porto, como é, por exemplo, o tráfico de contenedores, tampouco pode ir para o Porto exterior polo tema dos movimentos do mar, porque os contenedores teñen que ter unha estabilidade importante que no caso do Porto exterior de Langosteira non se admite. Entón temos por unha parte que se fai un Porto exterior para substituir ao Porto interior, pero que o Porto exterior non ten as
posibilidades técnicas e materiais para absorber o tráfico. Por tanto, a perspectiva de futuro é que vai seguir habendo o porto interior. Por tanto, non temos un baleiro de solo abandonado que hai que transformar e que hai que urbanizar. Temos un solo actualmente que ten vida, e ten actividade diaria, e que ten potencialidade e capacidade de crecemento. Entón, esa primeira cuestión que para nós é fundamental é o que arrastra sucesivos erros posteriores. Por que razón? Porque, claro, se nós pensamos ou se nós admitimos que é todo terreno vacante, entón, claro, eles o que din é de, hostia, que hai centos de miles de metros cuadrados baleiros, e que hai que transformar, urbanizar, facer vivendas, facer locales comerciales, facer hoteles, etc. E iso era o que se pensaba facer no 2004. No 2004, que non é tantos anos, isto é unha historia é recente, prevíase transformar todo, que non quedara ningunha actividade ali. No 2004. Xa damos ben que non estamos falando de tantos anos atrás, no 2004. E esa previsión de transformación incorporouse tamén ao PEXON, ao Plan Xeral actualmente vixente no 2013. Para que vexades que as batallas tamén ás veces ganan ou as ganamos. O que estaba previsto no 2004 e incorporado ao PEXON 2013, por exemplo, en Batería Calvo Sotelo, ali eran facer edificacións terciarias, ou seña, hoteles e espacios comerciales de hasta 9 plantas. Sabedes hoxe donde están os antigos silos de cemento, donde está a fundación, donde fai as exposicións a Fundación Marta Ortega. Hoxe aplaude todo o mundo. Hoxe aplaude todo o mundo e di que ben está eso. Sabíades o que estaba previsto facer aí? Demoler esas edificacións e facer xusto en riba de onde está a exposición de fotografía un bloque de 9 plantas. Non é que digamos, non, está nos planos. Está nos planos. E hoxe en día ninguén discute que eses terrenos, polo menos Batería Calvo Sotelo, van seguir no dominio público, van seguir na xestión pública, independentemente de que poida ter unha utilización, digamos, privativa ou concesión, como está actualmente na Fundación Marta Ortega. Pero si no resto, porque no resto síguese pensando que sobra porto, que sobra actividade comercial, que sobra actividade pesqueira, e que hai que, digamos, facer unha reordenación para acoller, desde vivendas a locales comerciales. Depois comentarei un pouco en detalle. Cal é o noso plantexamento? Ben, o noso plantexamento é primeiro. Vamos a ver, temos un motor económico, temos unha actividade económica fundamental para a economía da cidade, como é o tema do porto. Entón, o previsible, ou o que sería o máis razonable, sería decir potenciar esta actividade. Potenciala de cara ao futuro. Non solamente na actividade pesqueira clásica, sino nas actividades de transformación, o que se chama economía azul. Economía azul non é solamente a extracción do peixe, pode ser distintas variedades de traballos de investigación, de laboratorios de investigación, etc. Como se fai en outros portos e en outras actividades. Pero non solamente eso, senón actividades tamén vinculadas cos equipamentos públicos. E sobre todo tamén, que nos parece importante, unha das grandes carencias que ten a cidade da Coruña. A cidade da Coruña, o concello, é cativo. Non chega a 40 km cuadrados, é pequeno en extensión. Pero ten unha densidade enorme. Estamos nunha cidade que ten actualmente 250.000 habitantes. E unha das carencias que ten máis importantes, estratégicas de futuro, son as zonas verdes. As zonas verdes. Non é que digamos nós, é que din todos os estudios. Home, pois nós pensamos que, do que sobre, se sobra da actividade, da zona portuaria, que mellor que continuar os xardíns de Méndez Núñez cara ali e facer un gran parque urbano que nós entendemos que é unha das carencias, unha das necesidades e das demandas tamén que necesita esta cidade. E iso combinado con equipamentos públicos dotacionais, desde equipamentos culturais, de uso ciudadano, etc., que creemos que tamén é importante. Eles din, un dos argumentos é dicir, non, hai que poñer vivendas porque non queremos zonas verdes onde despois a noite non ande ninguén. Bueno, e que pasa? O sea, hai algo malo en zonas verdes que poidan ser utilizadas de día e que de noite a xente poida pasar ou non poida pasar independentemente está aí. O que pasa? Que os parques ou o Central Park de Nova York pecha pola noite, pois non pecha pola noite, está aberto. Ou outros parques que poidan ser de utilización cidadana, eso non é argumento, evidentemente. E despois tamén para nós outra das cuestións que despois, que se queredes no coloquio podemos comentar máis, antes comentaba Manolo, é a motivación de todo isto. É a motivación.
O sea, o argumento que se decía ao principio, que se sigue dicindo é, no, temos que vender Porto porque hai que pagar a débeda da construción do Porto Exterior. Están reiteradamente con ese argumento. Pero curiosamente onte o secretario de Estado que veu do Goberno Central lle preguntaron, oi, que pasa ca deuda do Porto? Non é o momento de falar deso, xa falaremos noutro momento. Pero como se falaremos noutro momento se é a motivación principal desta operación? Si sempre se dixo que o tema se facía para pagar a deuda. Bueno, pois falemos da deuda. Vamos falar un pouco da deuda. Eles non lles interesa falar da deuda. Nos, nun dos coloquios o comentamos, non lles interesou falar deso. Estamos esperando ter un debate sobre o tema da débeda. Ben, actualmente, para que os saibades, o Porto debe 262 millóns de euros da construción do Porto de Langosteira. Pero que o Porto de Langosteira, dos 262 millóns, 175 lle debemos a Porto do Estado e o resto se lle debe un préstamo do Banco Europeo de Inversións. O Estado, en definitiva, debemoslle 175 millóns. Ben, redondeando. O que nos debemos preguntar é preguntarse todos e dizer, bueno, vale, moi ben, isto para que se pediu o préstamo? Pois é para un porto, para o Porto de Langosteira. E quen é o titular do Porto de Langosteira? O Estado. É unha obra pública de interés xeral do Estado. Entón, o lógico é, o mismo que o Estado autofinancia a construción de obras de infraestructura, bueno, pois o lógico é consumirse o Estado. Ben, a resposta que dá o Estado, non, que son autoridades portuarias e os portos teñen que ter autonomía no sentido de decir, bueno, o que construyes tens que pagarlo ti, a propia autoridade portuaria non o Estado. Si, eso o argumento está ben, se non fora polo feito de que o que se lle aplica ou quere se lle aplicar a Coruña noutros territorios non se lle aplicou. Porque en Valencia, sabedes canto se lle condonou? 440 millóns de euros do Estado, entre capital e intereses, porque non pagaron un peso de interés polos seus préstamos. 440 millóns de euros condonou o Estado ao Consorcio de Valencia, que foi non para construir un porto, sino para todo aquela fantochada da Copa América de Vela, do campeonato de Fórmula 1, etc. Ni siquiera para unha obra pública de interés xeral, como foi o Porto. Pois 440 millóns. E diredes vos, por que os condonou? Bueno, por unha cuestión política, porque evidentemente o goberno daquele momento necesitaba os apoios a nivel interno, e cedeu, e os condonou. Por tanto, condonar é posible, que non digan cando escoitedes que é imposible, imposible non é, imposible non hai nada na xestión económica e financiera. O problema é vontade política. Pero aínda así, aínda supoñendo que non hai condonación, home, nós o que decimos é, vamos a ver, un porto o que hoxe mesmo, xunto esa información en pequeno e verédelo mañán con grandes titulares, a Unión Europea lle concede 100 millóns de euros de subvencións e axudas para a instalación de plantas de hidróxeno verde vinculados no Porto Exterior e tema de eólica mariña. Home, pois algo cobrará a autoridade portuaria, digo eu. Ou que vai ser só subvencións para que se fagan millonarios aquí os de sempre. Home, pois, lógicamente, a autoridade portuaria recadará. Bueno, pois, se esa deuda, pois que vaya pagando. Pero, onde se veu que unha cidade poida plantexe a transformación da xoia da corona da cidade, que é o Porto Interior, a súa fachada litoral máis inmediata, quen se lle pensa que todo vai estar condicionado por pagar unha deuda pola construción do Porto Exterior? O dito de outra maneira, o pago dunha débeda, seña xusta ou inxusta, pero o pago dunha débeda por unha obra do Estado vai levar aparellado que teñamos que vender solo público para beneficio dos de sempre e perda de algo que, como dicía Manolo Monge, é noso. Porque aquí hai outra cuestión que tamén pouco se comenta. A maioría do suelo que queren vender, non todo, pero a maioría do suelo que queren vender era mar, porque foron recheos sobre o mar, terrenos ganados ao mar con recheos na ampliación de San Diego e na transformación, na ampliación da fachada do litoral cara ao mar dos anos 60, dos anos 40 e despois nos anos 60, 70 e posteriores. Ou seña, queren vender suelo sobre o mar. Que cousa pode haber máis pública que o mar? É o recheo que se fai sobre o mar. Bueno, pois iso prevese esa venta. Entonces, antes decía Manolo, houve ruptura de consensos. Pois claro que houve ruptura de consensos. Durante varios anos aquí, sobre todo a partir de 2015,
había tres consensos básicos. Primeiro, titularidade e xestión pública dos terrenos. Por tanto, non se vende só o público. E a xestión ten que ser xestión pública. Primeiro, gran consenso. Segundo, gran consenso, demanda da condonación da débeda. E terceiro, gran consenso, participación pública no diseño e no futuro do bordo litoral. E unha cuarta cuestión en paralelo que para nós é fundamental, que é garantizar a continuidade do uso pesqueiro e do uso da economía azul nos actuales terrenos. Garantía de continuidade. E ningún deses elementos se garantiza con isto que se aprobou onte e que, bueno, que ven efectivamente duns previos acordos políticos, evidentemente, entre o PP e o PSOE. E digo que non hai garantía pola razón evidente de que, primeiro, só se garantiza a titularidade pública nos peiraos de batería Clavos Otero, pero non no resto. Non no resto. Donde se fala abertamente de enaxenación de aproveitamentos urbanísticos, etc. Por tanto, xa estamos falando de privatización, polo menos de parte do porto. Ben sexa, ollo, porque sempre se di a vivenda. Non é só vivenda, aquí en Santiago protexan vivenda, sí, pero protexan tamén usos terciarios, hoteleros. O di expresamente o documento, non inventamos nós. A seguinte gran consenso que nos decíamos que se quebrou é a continuidade e a garantía de continuidade da actividade pesqueira e portuaria. Claro, tanto insistimos, home, que algo recolleron, algo recolleron o guante, ora din, non, o porto vai ter a actividade pesqueira, vai ter suficiente terreno, etc. Ben, nos vamos aos planos. Nos fixemos aquí unha composición que, bueno, é unha pena que non sabía que se podía proxectar, se non o verán proxectado aquí. O que vedes aquí está en azul, bueno, en blanco, non sei se vedes aí, son os terrenos que actualmente están nos peiraos da Palloza, de Linares Rivas e do Peirao do Leste, e terceira línea de Santiago, que teñen actualmente uso pesqueiro comercial pesqueiro. Ben, iso totalizan 20 hectáreas. 20 hectáreas. Pois destas 20 hectáreas non quedaría nada para ese uso. Excepto os terrenos da antigua lonxa, porque como, bueno, vai se catalogar e tal, e quedaría como unha especie de muestrario. Pero fora deso, todo isto que actualmente é uso pesqueiro, o protexamento é leválo para o actual peirao petroleiro onde estaba o peirao de San Diego, de Repsol, que son 100.000 metros cuadrados. Por tanto, aquí, solamente nesta operación, perdes a mitad do actual. Perdes a mitad do actual. E non que digamos nós, son os planos, ni é non o desmentir. Outra cosa distinta é que diga, non, é que o porto vai ter a suficiente capacidade e todo eso. Home, pois vamos a ver que capacidade hai. Que capacidade necesita o porto? Nós non o sabemos. Nós sabemos o que hai actualmente, pero non hai ningún documento do porto que diga, non, que dentro de 20 anos o porto necesita tantos metros cuadrados. Non sabemos, porque o documento ese está no ainda elaborando. Está no elaborando, chamase Plan Estratégico do Porto. Está no elaborando. Houve unha reunión, creo que informativa, para presentar os traballos de elaboración, pero, home, o lógico era agardar primeiro e dicir, oi, cantos metros cuadrados, cantos superficie necesita a actividade comercial, e despois, unha vez que se soubera eso, bueno, pues plantexar, evidentemente, outras posibilidades de usos alternativos, etc. E xa remato, despois, en todo caso, comentámoslo as dúdas que poida haber. Remato cunha cuestión que tamén para nós é importante. Vamos a ver, o que se aprobou onte é un concurso. Eles, digamos, sempre xa pasou o mismo no 2004. No 2004, bueno, se recordades, cando se aprobou a futura ordenación do Porto, e vamos a facer tamén un concurso. Tamén se fixo un concurso internacional que ganou un gran arquitecto con moito prestixio, que se chamaba Joan Busquets, e fixo o seu proxecto, tal, con unhas maquetas, non sei, bueno, se tedes memorias, coño que recordaredes que, bueno, houbera moita polémica con aquilo, moita publicidade. Bueno, pois aquí igual, volvemos coller o tema do concurso internacional. A nós non nos parece mal que se faga un concurso. Non estamos en contra do concurso de ideas e de tal, bueno, de propostas alternativas. O que non nos gusta para nada son nin as bases do concurso, agora comentarei, nin o procedimento do concurso. Empecemos polo último, o procedimento do concurso. Home, nos parece no razonable que nun tema de tanta trascendencia, tanta importancia e tan cuestión estratégica era facilitar a participación da xente, dos técnicos, dos especialistas, arquitectos, proxectistas, que poderan participar nas súas propostas. O seja, que despois que se elixira a mellor, etc., que houbera transparencia na elección, pero, home,
na fase de arranque, polo menos que se poida presentar todo o mundo. É que dentro dunha vez desa proposta, bueno, pois que se elixiera mellor. Pero, sin embargo, aquí non. Aquí, primeiro, para presentarse, xa se vai exixir uns determinados requisitos de ter certa experiencia, de ter un gabinete especialista en temas de urbanismo, temas de ferroviarios, temas de transporte, de mobilidade, non sei que, para restringir a participación, evidentemente. Pero o problema non está aí. O problema é que despois de que se presenten, o sea, preséntanse 50, temos aquí os 50, os manda máis, ou seja, esa comisión marítima, ou seja, as administracións que están aí, van dicir, no, deses 50 que se presentaron, escollemos 5. E deses 5, ao final, collemos un. Eso chamase restringido. Non que digamos nós, chamase así, procedimento restringido. Pero é, como dicimos nós, o restringido ao cuadrado. Porque a lei establece que nese procedimento o mínimo que debe seleccionar son 5. Mínimo. Bueno, pois se nos colleron un mínimo. Le de coller, oi, colle 10, colle 15, despois eses 15 que che presenten a proposta final que consideren oportuna. Máis pluralidade, máis transparencia, máis participación. Aquí foise pola vía máis limitativa, menos participativa e máis restringida. E con respecto ás bases do concurso, as bases, claro, aprobaronlas hoxe, non as temos, xa as teremos, porque van a facer público uns días destes, porque teñen que ser obligatorias, pero moito nos tememos a que realmente esas bases non sexan máis que as que someteron inicialmente a contrastes, antes de todo este paripé de proceso participativo, é que vai se seguir asentando no mesmo, que é abrir a espita ou abrir a posibilidade de privatización dunha gran parte de superficie, sobre todo en Santiago, vai incorporar cousas positivas, que nós tamén o decimos, non temos ningún que temas de mobilidade e tal, que nos parece ben, con dudas e tal, pero bueno, parecenos ben algunhas cuestións, pero o fundamental, os eixos fundamentales vanse manter, e os eixos fundamentales van ser desplazar unha gran parte da actividade portuaria hacia o peirao petroleiro Santiago, privatizar parte de Santiago, desplazar e suprimir, evidentemente, a estación actual de mercancías de Santiago, que é onde está un dos grandes núcleos do pelotazo, o tema da actual estación de Santiago, que para nós sería fundamental transformala nunha estación vinculada ca rede ca rede ferroviaria de proximidade, de pasaxeiros, e que realmente, evidentemente, a DIF, xa sabedes que a DIF non cede gratis ni un solo metro cuadrado, xa se foi un intermodal. Donde se plantexa é sempre facer caixa. E entón, xa remato, animar a seguir nesta batalla, que vai ser larga, porque evidentemente este é un proceso longo. Despois, aínda aprobando ese concurso, despois tense que iniciar a fase urbanística da tramitación dos instrumentos de planeamento e, por tanto, hai moita batalla que dar e nos vamos a seguir dando, esperamos contar ca vosa participación actual e moita máis, porque nós entendemos que este tema non estamos só xogando o inmediato dunhos anos vista, estamos xogando o futuro do que para nós é un elemento fundamental e unha base fundamental da cidade que é o Porto Interior. Bueno, ahora conto eu como está o tema da pesca, porque aquí hai unha cosa moi importante, que se recoñecemos que hai unha débeda, eso implica que temos que vender para sacar cargo. O consenso que teñen tanto PP como PSOE neste caso é que eles teñen que hai que pagar a débeda da autoridade portuaria, non se pide a nulidade da débeda. Se hai que pagar a débeda da autoridade portuaria, automáticamente hai que vender para recuperar cargos. Si quitamos a pesca do centro de decisión e apartamos o Porto de Oza do que vamos facer, automáticamente temos un baleiro e nos permite facer dúas cousas: esa débeda recuperar os cartos e facer un cambio de modelo, que é o que se está facendo, do que nos está falando. A pesca neste momento está moi minorizada e é o momento de darlle estocada. E o que van facer? Van a cambiar os usos pesqueiros por, seguramente, tráfico de transatlánticos. Acabamos de ver, non fai nada. Fai, creo que 2 meses, foi a primeira vez que conviviron, creo que foron 7 transatlánticos. Eso o que están facendo son probas de tensión, que se chama. Ver cal sería a tensión que pode acumular Coruña en tráfico de transatlánticos e utilizarlos para cambiar. Nos, por exemplo, no tema da información que estamos tendo na Cofradía de Pescadores, neste caso, que é o que presido eu,
Nos enteramos por medio de comunicación que iba a haber un traslado da loxa de Linares Rivas para a parte de Oza. Nos están vendendo como que sería unha Oza ampliada, porque non sería exactamente o porto pesqueiro de Oza, sino que sería con un relleno de parte da zona de Repsol, pero un sitio exactamente moi pequeno e fora do sitio de decisión. Xa nos pasou, isto venos pasando desde fai moitísimos anos. Se vedes, primeiro abandonamos os barcos de mariña. A mariña xa non é un porto pesqueiro, agora son barcos de vela. Temos a presión dos poucos barcos pesqueiros que hai suprimidos. Nos van ir movendo, e entón aí sí que estamos vendo dúas cousas. Bueno, o que percibimos desde fora, cando dous partidos políticos diferentes, administracións diferentes, os dous están de acordo en suprimir a débeda, van a carteira. É o primeiro. E despois, cando falas dun proceso de participación no que queremos, a que queremos xogar, pero se nos dicen ir a xogar nun sitio verde con dúas porterías, un árbitro e unha pelota, eso chamase partido de fútbol. Vale? Hai unha total opacidade por parte do plan director do que se quere facer, tanto a parte afectada, que neste caso como representa o sector pesqueiro, como vos como parte de ciudadanía. Se a non nos preguntaran exactamente que se vai facer aí, ninguén teríamos ni idea. Sabemos que aí vai haber un concurso moi bonito, como dien, con un plan director, pero que se vai facer? Vai haber máis pesca, vai haber zonas verdes? Non. O que sabemos son como pinceladas moi ben dirixidas sobre que idea de facer, que idea queremos, e van tanteando, ver hasta que parte podemos tragar, que parte nos podemos revolver e decir, ui, hasta aquí non, pero isto é un plan moi ben feito e van paso a paso, van con moita dirección. Aquí non pensemos que está todo un pouco no aire, non saben que van facer, non, eso tenido moi claro, cales son, primeiro, o obxectivo, as consecuencias e os repartos. A única diferencia é que nós temos unhas píldoras de información, non sabemos exactamente o que vai pasar, ou nos estamos enterando sempre a golpe de titular, pero xa con paso firme. E iso é a verdade, desde a parte afectada como sector, nos sabendo que temos un problema, primeiro de relevo xeracional. Eu son o patrón maior máis novo de Galicia, teño 43 anos. Temos un problema de infraestructuras. Nós non temos unha cidade como Coruña, que sempre foi un porto pesqueiro punteiro, ten menos descarga ahora mismo que o porto de Cereiro de Viveiro, que o porto de Ribeira. Estamos falando de que unha cidade de 250.000 habitantes non compite con unha de 100.000, 80.000, 65.000. Non sei, non me quero poñer moi negativo, pero sí que as cousas non pintan ben para nós, e nós tampouco vemos non vemos un pulso cidadán, digamos, que se este dando conta de realmente a crisis existencial que ten a pesca en A Coruña en concreto. O porto da Coruña ahora mismo ten máis camións que barcos, que parece unha locura o que estou dicindo, pero a maior parte da pesca que entra, o pescado que entra no porto da Coruña ven en camión, xa non ven en barco descargado. Nós na pandemia non tuvimos problema porque os barcos descargaban directamente no porto, pero se non hai porto non hai mercancía. Eso non o vimos nunca. E chegar a, poñer no papel que unha cidade como Coruña pode ter escasez de peixe fresco, parece unha locura o que estou dicindo. Pois, señores, podemos darnos en ese caso. E non estou falando dun futurible apocalíptico, estou falando de mañana. Con o planteamento que están facendo, a pesca lle quedan 2 días, e o que vamos a ver é un tráfico turístico tipo Dubrovnik de Croacia. Bueno, non sei dicir que... Eu teño moitas preguntas. Para ti, Javi, entón, que queres dicir? Que o peixe se fai mercancía nas lonxas, non? Entón, queres dicir que na lonxa de aquí o peixe ven de outros portos? Sí. A maioría. A lonxa da Coruña hai unha parte que é unha descarga directa de barcos que veñen, que traen o peixe, descargan e se vende, e hai outra parte que é unha hiperdistribuidora.
toda a peixe de Costa da Morte, bueno, non de Costa da Morte, Portugal, Francia, prácticamente neste caso, por exemplo, a maior parte do marisco que estáis comendo é portugués, porque agora estamos en verano. Mira, a autoridade portuaria incide en algo de facilitar ou promover que haxa máis pesquerías, que haxa máis barcos, o sea, financia, fai algo para manter o sector de pesquería ou está para arruinar? Porque eu non entendo nada. A autoridade ten unha práctica, pode ser proactiva. Se eu, imagínate, quero anclar pesca no meu porto, podo baixar tasas portuarias, podo facilitar instalacións. Se eu como autoridade portuaria creo unhas instalacións de mantenimento de barcos, lógicamente os barcos pescan e cando non están pescando están reparando. Se eu teño unha zona de reparación, automáticamente vou ter barcos todo o ano. Se eu non teño unha zona de reparación, por exemplo, o meu barco irá repararse para a vida no sitio que teño unha zona de reparación. Entón, se eu non teño barcos diarios, a miña pesca vai ser itinerante, vai ser por campañas. Vai haber mañán abrirá a campaña do bonito e teremos moito bonito aquí descargado, moita xarda, moito bocarte, pero cerras a campaña e non hai actividade pesqueira. E iso é o que está pasando na Coruña. Na Coruña hai meses nas que a actividade pesqueira é frenética e hai de todo, e hai meses en que os grandes salóns que normalmente están cheos de peixe e de marisco están totalmente baleiros. E veredes unhas planadas en Minas Rivas na que fai eco. Pero entonces é o que di el, de alguna maneira isto está dirixido e pensado por quen sexa, se é a autoridade portuaria ou o goberno, en fin, o responsable da cousa mariñeira máis alta, pero é unha cousa dirixida, porque non é normal que a Coruña, de ser o primeiro porto pesqueiro de peixe fresco de España, ahora está en estas condicións. O sea, isto é algo que se ven facendo e claro, a cidadanía está totalmente allí. Nos que sabemos si vendo barco directo, vemos que non están os barcos onde tiñan que estar supostamente, vemos os yates que nunca, en fin, moi bonitos, pero teñen, en fin, entón todo isto xa ven de máis atrás. Fai un par de anos a autoridade portuaria ten as tasas portuarias no tráfico de transatlánticos o mínimo, porque precisamente o que está querendo é facer ruta e quitarlle as poucas rutas quitarlle rutas a Vigo, por exemplo. Vigo e Santander, que son os, neste caso, que competirían, si que consiguen crear rutas como estaban creando ahora. Quero dicir, cando falo de crear rutas, falo de barcos diarios, facer escala. Que pasa? Estou perdendo ou deixando de gañar, digamos, nun primeiro momento, pero unha vez que consolide e non teña unha competencia, subo. Entendes? Sí. En que vamos a notarlo nós? En que seguramente as zonas centrais da Coruña van a estar ateigadas e os barrios van a estar totalmente olvidados, porque o foco vai estar únicamente na zona marina. Claro, eu que digo é que, por exemplo, con este tema dos cruceiros que se incrementan, ahora que bonito, producimos as orellas certa xente, porque ademais veñen facendo unha campaña moi insistente en que os cruceireiros deixan aquí a Marimorena de Cartos cando veñen. Entón resulta que é o que están dicindo, entón que deixan moitísimo carto. Bueno, eu dubido moito, pero seguramente dentro dunhos anos faremos como en Canarias, a protestar porque isto non, aquí non temos tal, en cambio estamos cheos de turistas deambulando por aí como xente sin cabeza, porque a mí me parece un despropósito horroroso. O problema é que se chegamos ao nivel de Canarias é porque non tenemos unha pesca, por exemplo, que tenga unha alternativa económica. Claro, pois precisamente. Turística, tenemos turismo ou turismo, porque non hai outra cousa. Mira, eu sempre comentamos, vamos a ver, eu pediría así unha reflexión, que pensarades unha cousa. Imaginadevos que vos sodes do sector, tedes un barco ou que tedes un taller de transformación, un taller de asistencia naval ali no porto, ou tedes un cocedeiro de marisco de transformación do peixe ou do marisco no porto da Coruña. Imaginadevos que estamos no 2004 e imaginadevos que naquele momento, no 2004, o plantexamento era que toda a actividade portuaria, pesqueira e comercial do porto interior desaparece, porque esa era a previsión no 2004. E agora situémonos no 2004 e nós somos un do sector. Estamos no 2025. Vos invertiríades algo no porto da Coruña
sabendo que a foto final é que desapareza a actividade portuaria e comercial? Cal foi o custo económico para a cidade da Coruña de estar durante 21 anos con esa pesada lousa de que toda a actividade portuaria iba a desaparecer do porto interior? Claro, decides, é que o modelo é o dos cruceiros e da actividade comercial. En parte sí, non en toda, en parte sí. Por que razón? Home, porque evidentemente o tráfico comercial de cruceiros, a infraestructura portuaria que necesita é simplemente os peiraos e unha estación marítima, nada máis. Non necesita outra actividade, outro tipo de usos, evidentemente. Entón é máis fácil. Ele comentaba, efectivamente, a Autoridade Portuaria de Vigo tense queixado, non hai moito, Ten unhas declaracións queixándose de que a Autoridade Portuaria da Coruña facíalles dumping, o sea, puñelles unhas tasas moi baixas para absorber os tráficos, non? Pero, bueno, iso é unha competencia entre os portos. Pero o que se plantexa de cara ao futuro non é solamente de que non houve durante todos estes anos unha estrategia de futuro para o porto, sin a actividade pesqueira, a actividade portuaria. O tema é que a foto final diso é unha actividade terciaria comercial clásica, centros comerciales, hoteles, etc. Vichedes que unha das grandes propostas supostamente novedosas é facer un gran recinto cuberto. Está así, o centro cuberto. Co modelo, non sei se coñecedes, o modelo Madrid Arena, non? De facer un gran centro cuberto para facer, pois eso, concertos no verán, actividades, bueno, grandes concertos, grandes movimentos. Iso é, digamos, o volumen de negocio que é o típico dunha actividade tal, pero non é unha actividade nun uso público, nin un uso portuario. Pero ese é o modelo que está. E ese modelo está respaldado pola Autoridade Portuaria. É certo que a Autoridade Portuaria, dentro dos seus obxectivos e finalidades, non está o de incentivar exclusivamente o uso pesqueiro, pero, coño, é a Autoridade Portuaria, é que xestiona un suelo, é unha actividade económica. A súa finalidade debía ser potenciar esa actividade económica e non estar pensando en hoteles ou en centros comerciales ou vivendas que non son os propios da Autoridade Portuaria. A Autoridade Portuaria non promove vivenda, nin promove hoteles, nin promove centros comerciales. Iso, sin embargo, durante todos estes anos, 21 anos, repito, 21 anos levamos aguantando e aturando esas propostas. Como iba a potenciarse e desarrollarse o sector pesqueiro e o sector comercial pesqueiro se durante 21 anos o que se estuvo dicindo é ustedes sobran daqui e teñes que ir para non sei? Como vai haber relevo xeracional se desde os poderes públicos se están dicindo que aquí o porto interior que sobra tal e que non hai necesidade de actividade pesqueira? Pero hai suficientes armadores como para que vuelvan a mover el puerto. Sí. Se fueron para Viver, para Celeiro, para todos os... Sí. Esos volverían a facer aquí a... Sí, que decir, volverían. Os barcos de altura, sí, que son, neste caso, os barcos que tienen certo momento, a diferencia dos barcos de altura, que os barcos máis do día, é que nós non podemos, eu, por exemplo, traballo na Coruña non me podo mover, porque teño barco aquí e a miña pesca é de cero. Digamos, diaria é dunha área moi limitada, moi preto da costa. Pero os barcos de altura se moven en función do mercado. E a valoración, sí, de que volveran os barcos. Si realmente podía sí, mellorar moito o problema que ten a pesca é, por un lado, as cuotas pesqueiras, que sempre son a maior parte dos desguazos que se fan dos barcos é porque non hai unha cuota suficiente para poder pescar. E despois ten que ver o tema das infraestructuras portuarias. Un porto con infraestructuras portuarias ten barcos, un porto que non ten infraestructuras portuarias non os ten. E cal foi o motivo de que se marchara todos os armadores de aquí? Eu creo que ten que ver co tema de infraestructura portuaria. Tamén está la amenaza de la eólica, tamén, por lo que tamén afectaría muchísimo. Aquí sí, en concreto, por exemplo, a nos na Coruña, pero con máis como un área como unha zona de pesca neste caso, porque nos, máis ou menos, por lo que estou vendo mapeado, o 71% de toda a eólica mariña que se está plantexando en España vai a ser a 12 millas aquí do Porto Exterior. Vai a ser. É unha locura. Estamos falando de que... Todo se vai encadenado, todo vai encadenado, todo. Bueno, pero tendo xa un porto que funciona, as instalacións, todo,
porque eso non se promove para levantar. Porque aquí non se posto durante moitos anos, todo se deixou morrer, e ahora todo mesmo... por eso... Claro, e as grandes superficies tamén están prexudicando moitísimo, porque el pescado que ten que vende fora, todo. E así, por lo menos un 90%. Bueno, pero por eso... As prazas están baleiras, o que o mercado, a Plaza de Lugo está baleiro, totalmente. En cambio, as grandes superficies venden un peixe e vende fora, que vende fora sin potenciarlo aquí. Era máis caro vir a Coruña que ir a Celeiro ou a outro porto, non? En nos momentos, sí. Ahora no. Pero foronse porque era moi caro. Sí. Entonces aí... Por caro, por... ¿Quién interviene en...? Aí a autora portuaria. O sea, a autora portuaria é a lonja da Coruña, en este caso. A portuaria. Claro. Entonces o que había que presionar para que ese porto volvera a ser competitivo. O problema que tivemos aquí na Coruña en concreto é que hai, ao non haber un relevo generacional, hubo moitos barcos de desguazo. Aquí se desguazou, cando entramos na Comunidade Económica Europea, co tema de acceso ao tema de pesca, en Galicia desguazou 70% da flota. Coruña animada. E esa flota que se desguazou non se recuperou. Entón, ahora mismo hai entre unha xeración que era moi pescadora, outra, digamos, a miña, que vimos como terceira xeración, a segunda xeración quedou morta. Hai un baleiro moi grande. E ese baleiro non se supo atraer. Entón, ahora recuperar o que se perdeu, a mí me parece moi complicado. De feito, nós ahora mismo seguimos perdendo máis barcos que collemos. Pero entonces, se as instalacións do porto se van de aí, como se vai a conseguir? Claro. ¿Dónde vai a...? Non, se nos vamos de aí... En camións, non vai haber peixe aquí para nada, non? O trairán... Non haberá peixe de aquí. De aquí. O seguirán elevando os portos do norte. Cando falo de peixe de aquí, me refiro ao peixe diario, peixe fresco. Porque moitas veces, cando nos temas de alimentación, o que pensamos que é fresco ten moitas categorías. Cando falas de congelación, por exemplo, o peixe congelado, en función de como é o proceso, ten unha calidade e ten outra. Aquí pasa igual. Non é o mesmo comer peixe para nos diario que ven do mar e tal, a peixe que leva 6 días. Cando falamos de calidade, estamos falando de alimentación. Nos temos unha alimentación diaria excelente, podemos perderla. Nos temos todo para ter... Pero habendo xa unha infraestructura aí feita, por que non se... A ver, para mí o que se está xogando nese momento é un cambio de modelo de cidade, non? Entón, pasamos de ser unha cidade onde ten un sector productivo, non? Como exemplo, as actividades portuarias, para ser unha cidade únicamente de servicios, non? Pensamos que o turismo é o 12% do PIB e entón, temos que incentivar, non? O sea, o que está facendo a autoridade portuaria é incentivar, ese consumo de cruceros, de turismo e tal, e ademais, creando a mantra de que deixan moitos cartos, non na cidade, non son os 4 restaurantes do centro, o que se toman ali unha caña e pouco máis, non? E iso, ese tipo de turismo de vida está cambiando a fisonomía da cidade. Si pasamos pola Rúa Real, vemos que hoxe son franquicias, todas, son franquicias, non hai comercio local, desapareceu o comercio local. E despois, son franquicias que abren ao longo do día, é dicir, eso que pedía el señor Luis del Moral, que é el de concesionario Rubine, que pedía que os comerciantes a Coruña se tiñan que acostumbrar ao horario dos cruceiros, é dicir, levantarse a 6 da mañá e prolongar todo eso, un neocolonialismo en función de todo esto, o consignatario de buques, pero claro,
é o novo futuro, o que pretende. O que pretende, e o que digo é, o sea, esa débeda de autoridade portuaria a mí me recorda aquel chiste que, bueno, non que se acordara, os que sodes da miña xeración, cuando vieron la democracia, decía Hermano Lobo, el año que viene si Dios quiere. Entón, o sea, nos pasamos moito tempo esperando por el año que viene si Dios quiere, e a débeda da autoridade portuaria é unha cousa así tamén, porque, o sea, co tráfico de cruceiros que hai e co que deixan, o sea, esa débeda debía de estar polo menos amortizada. E outra cousa, o sea, a cidadanía da Coruña, estamos respirando o aire que deixan os cruceiros, e a cidadanía, e creo que hai unha ecoloxía dos mares que os cruceiros non respetan, é dicir, o sea, poden botar todo, aos 12 millas marítimas poden botar todo o que queiran ao mar, residuos de todo tipo, non? Entón, bueno, me parece que eso é gravísimo, non se cambiou, non? A legislación marítima desde hai non sei canto tempo, se está loitando porque se cambie esa legislación marítima co incremento de cruceiros, eso me parece unha aberración. E outra cousa, batería e outro do lado, o sea, batería está concesionado a Marta, o sea, a Fundación de Marta, se pode pasear por ali cando esa exposición está aberta. E outro son os grandes festivales, o sea, se lles quita para os grandes festivales que costan un montón, o sea, a pesar de estar subvencionados pola Xunta e subvencionados por tal, e bueno, que no fondo, me parece que é un fondo israelí que con sede en Nova York, que está en son do camiño, en tal, e por aí. Limitadas ao concello donde levan o nome. O sea, a Autoridade Portuaria da Coruña, o seu territorio, entre comillas, non é o termo municipal da Coruña, é tamén a... Pois que paguen eles tamén. Claro, pero o problema... Está clarísimo, non? Bueno, se distribuyen en un territorio que é o lei, os arreglos, porque paguen todos. No, pero o problema non é pagar, precisamente o que hai que facer é non pagar, porque cando ti... Bueno, pero que a pregunta é esa, porque non se plantea eso, que paguen todos. Estás dando na man que podan vender. Quer dicir, aí está o problema, non é que paguen un, que non hai que pagar. Ese é o rollo. De todas maneiras, o tema do porto exterior, bueno, isto levaría... Pero, bueno, xa que o comentaxe, hai unha cuestión que ninguén comenta. Digo, bueno, ninguén o comenta, nós temos que comentar alguma vez, pero, bueno, non é habitual. Que é o seguinte, bueno, vamos a ver, o porto exterior efectivamente está en Arteixo, pero é da Autoridade Portuaria da Coruña. O ámbito urbanístico tamén é do Porto da Coruña, mas o Porto de Arteixo, teñen o mesmo réxime. Pero curiosamente, pero o tema é que o que ninguén pregunta é, bueno, é canto gana o Concello de Arteixo nisto? Ninguén, nunca escoitastes eso. E cantos millóns de euros ingreso ano o Concello de Arteixo por ter ali o porto exterior? Porque evidentemente, claro, que ingresa as naves e todo eso que se construye ali, hai unha tasa de licencia de obras que quen cobra é o Concello de Arteixo. Por moito que cobre a tasa de ocupación, cando, nunha palabra, cando se implanta algún tipo de instalación nun suelo portuario, que o instalador, o señor concesionario, ten distintos tipos de tributos. Un págalle a autoridade portuaria, ten dúas tasas, que é a tasa de ocupación por superficie e unha tasa de actividade. Iso vai para a autoridade portuaria. Pero despois, o que é a licencia de obras e o imposto de construcións, iso que non recauda o Concello. Sexa do Coruña, sexa do Arteixo. Do que leva recaudado o Concello de Arteixo, ninguén di nada. Ninguén di nada. Vedes que o Arteixo sobrelle pasta por todos os lados. É unha das razóns fundamentales do financiamento do Concello de Arteixo o porto exterior. Sin embargo, evidentemente, onde se vende o suelo é na Coruña, non é en Arteixo. Pero, bueno, ese é un tema, digamos, o comento porque o comentaxe ti, non é un tema determinante e indecisivo, pero, bueno, hai que terlo en conta. É importante terlo en conta. Este tema de pagar a débeda condiciona, dixo Antonio Benedito, o concurso este, claro. Se a mí me encargan facer un concurso que di ideas, e se me di, oiga, mire usted, es que aquí o objetivo es recaudar cartos, como se insiste para la autoridad portuaria, pues mire usted, yo tengo que buscarme la vida. No voy a presentar un proyecto donde esté todo con una zona verde y equipamientos públicos. Mira, eso no me da cartos. A mí lo que me viene aquí que hay que conseguir unos ingresos para la autoridad portuaria de 300 millones de euros.
Por tanto, eu son unha persona inversora e que quero facer negocios e sacar cartos, digo, coño, pues lo que tiene que hacer es viviendas, claro, y si en vez de 100.000 euros son de medio millón, pues mellor. Y eso, pues, o que aporta a autoridade portuaria con esos beneficios das viviendas, e cuanta máis mellor. Bueno, no protocolo que firmaron, antes de chegar á fase final, na fase inicial, o protocolo, ao inicio, decía textualmente, o presente protocolo non supón obriga de achega económica alguna por parte das administracións e organismos asinantes. O dixen claro, desde o principio. Pero non, es que nos aquí non vamos a poñer un peso. O sea, que ninguén espere que o Estado, que a Xunta, non. Aquí estamos seis administracións e xa adiantamos por escrito que non vamos a poñer ni un peso. Claro, isto non ten nada que ver cos intereses da cidade. Que non vas a poñer un peso. Que ocurre? E que non vas a recuperar a débeda, para conseguir estes cartos de Madrid e que hasen as partidas dos orzamentos, pues teníamos que ter unas administracións, a Xunta, o Concello de Coruña, que fuesen a Madrid a reivindicar esto, pero non van a Madrid a reivindicar esto. Es decir, que o normal sería, oiga, Inés Rey e Rueda, que nos hemos dicho, bueno, pues joder, que se poñen de acuerdo e que vayan un día os dos a Madrid e dicen, mira, estamos aquí a Xunta e a Concello de Coruña e queremos que ahora que ven, somos do PSOE en particular, queremos para que os orzamentos do ano que ven aparezca isto. Que é o que se aprobou aquí nos plenos. ¿Y cómo no se va a Madrid a reivindicar nada? Es una cuestión de sumisión total, aunque mandan a las autoridades competentes, y aquí no se reivindica nada que beneficie a Coruña, ni por parte de la Xunta, ni por parte de la Concello de Coruña. Eso es un aspecto fundamental. Y otra cuestión, nos tuvimos reuniones con los armadores, en barcos, tal, tuvimos reuniones con ellos, como defensa común, para ver qué opinaban de todo esto. Y dijeron, no, es que claro, no. Estamos aquí un pouco con problemas porque queremos ampliar a actividade, tanto a nivel pesqueiro como outras actividades derivadas da pesca, e non temos espacio. Decían, nos gustaría ter unha nave para ampliar porque facemos este tipo de comercialización, actividade económica, pero non temos espacio. Nos apoyamos todo isto, non? A miña pregunta é a seguinte, se isto está afectando gravemente a actividade económica do porto aos armadores, si está afectando seriamente ao futuro da pesca, pues tenían que aparecer voces de estos sectores que públicamente, que llevamos así varios meses, pues que dixeran públicamente, convocamos a los medios de comunicación, una rueda de prensa, para los armadores decir, oiga, que este no nos va bien, no nos interesa, o a propia confraría. Yo pregunto, ¿hubo así una actividad de pronunciamientos públicos sobre este tema? Porque eso es determinante, claro. Es muy importante la presencia de Javier aquí, que é o patrón mayor da cofradía, e é importante, pero vamos, nos aspiramos a que este acto de osas se poda facer en Noagra ou nos Castros, en outros sitios, non? E que vamos a invitar tamén, que hoxe estaba invitado aquí, a autoridade portuaria, non asiste, e queremos tamén que veña xente do Colegio de Arquitectos, que hoxe iba a vir, pero hubo un problema familiar do Colegio de Arquitectos, da Escola de Arquitectura, e tamén destos sectores afectados, para que podan participar en estos coloquios e que podan dar su opinión. Entonces, a miña preocupación é que se queremos xuntar forzas estas 42 entidades, hai que sumar moito máis e facer chegar en todo este proceso, que decía Benito que isto va a durar varios anos, en este proceso sumar voces para decir, oiga, cuidadiño, ¿no? E estar moi vigilantes porque se pode vender facilmente o produto que queren vender. Ahora, por exemplo, sobre o tema da vivenda, están vendiendo productos de vivienda social, claro que eso es fácil de vender, y le dices a xente da Coruña, mire usted, es que no somos aquí, estamos moi preocupados porque a xente non ten casa e non hai viviendas na Coruña, hai 20.000 baleiras e resulta que non hai casas, hai 20.000 baleiras, dice que non hai casas, non hai viviendas, bueno, hai 20.000 baleiras. E nós queremos facilitar a casa a xente que non ten casa e entón vamos a hacer vivienda social. Bueno, en cuanto sale de vivienda social, todo o mundo, bien. Vamos a ver. Pero eso estos no son parvos. Mire usted, ese sitio no está hablando de vivienda social, mire usted, eso no da cartos. Están diciendo que lo que quieren es ingresar. Por lo tanto, farán 2.000 viviendas caras e a mellor farán unas plantas de vivienda social para despistar, ¿no? Entón, a miña pregunta mantén así de ¿por qué no hay esos pronunciamientos públicos? O a mellor es que está muy controlado todo por lo poder y no se puede pronunciar públicamente. No creo que tenga que ver con eso. Como non sabemos exactamente o que realmente cal é o plan que se vai facer e todos son especulacións,
Bueno, pero Javier, o de elevar a Oza no es ninguna especulación, ¿no? Claro, pero a mí sí me dicen... Eso no es ninguna especulación. Claro, pero a mí sí me dicen, te voy a trasladar a Oza, pero te voy a dar equipamentos, estás tranquilizando unha parte do sector. Se eu sou un mozo precario que non teño acceso a vivenda e me dices que vai haber vida social, se eu estou moi preocupado pola parte de mobilidade e me dices que vai haber aí mobilidade sostible, quero dicir, pero como non todo pode entrar realmente a pinceladas. Sí, pero que se coñece agora mismo, claro. Javier, xa é preocupante. No, claro. O decía antes Benedito, se hai tanta superficie dedicada á pesca, o que queren é trasladar a Oza, pero que a mitade. Claro, o sea, que eso é un tema de preocupación. O que se coñece é moi preocupante para min, pero se eu simplemente escoito pam, son píldoras que vou asimilando. Non sei se entendes o que quero decir. E ao final, cando vexamos realmente que o que pasa é que chegaremos un día en que, digamos que todo o mundo xa estamos medio tranquilos e van facer o plan del rapaz, plac. Claro. Entón, aí ese día vai ser cando todos falamos así para atrás. Sí. É tarde xa, ¿no? Esperar para cando esté todo feito, ahora xa, cando esté todo feito... Un eslogan perfecto sería la frase de Feijóo. Tendría que haber una respuesta... Que los pisos salir sería con unas vistas maravillosas. O sea, ahí está el eslogan, nada más. O sea, está clarísimo quién promueve todo eso. Además es una ciudad que se está ahogando de construcciones. Agra, Zapateira, Palavea, ¿cuántos más sitios? Pero además de urbanizaciones salvajes, que son impresionantes. La de Palavea es algo que nadie lo sabe lo que es lo de Palavea. Con edificios no sé cuantísimas alturas, en una zona de una altura tremenda, con rocosa de muchísima roca. Increíble. Zapateira lo mismo, el Agra, ¿qué más? Hay más sitios también que de grandes urbanizaciones. Y ningún jardín. Agra era un jardín maravilloso para toda esa zona, la zona más poblada de Europa. Pues no señor, más vivienda. Pero bueno, muchísimas gracias por la participación, porque de verdad seguimos con esa... Con esa falta de información, penso eu, con esa falta de información, con esa resignación, tiñamos que darnos conta, nos supoño que os que estamos aquí máis ou menos xa o sabemos, pero que é un problema, como é un problema político, en definitiva, porque eu recordo o PP pedindo cando estaba o PSOE a condonación da débeda, o PSOE cando estaba o PP condonación da débeda, pero ahora cando se xuntan se poñen que non importa nada a condonación da débeda. Isto é un problema político moi serio, que claro, mentres a cidade quede encandilada con que veñen os cruceiros, o que di Javi un pouco, non? Que se van dicindo, home, pois se van facer viviendas sociales, eso está moi ben, se van facer isto, eso está moi ben, pero non sabemos en realidad nada, solo, bueno, creo que Benedito, a verdad, foi moi didáctico e sempre explica moi ben as cousas, e claro, isto, a pena é que non se espalle máis. Decides que, bueno, vaise falar na universidade, ahora non se pode, porque, polo visto, como estamos a final de curso, pois non se pode. Na Escola de Arquitectura, a mesma historia. Pero isto hai que espallalo e ser conscientes de que nos están tomando pelo e, desde logo, desgraciando, porque realmente é un engaño para... Alguna outra intervención máis? Por aí? Alguna pregunta? No, simplemente quería decir que isto é un seguimento da política instaurada por Paco Vázquez en 2014. Isto priorizaron unha cidade de servicios por encima dunha cidade industrial e tal. Isto é un seguimento do que fixo Paco Vázquez toda a vida, non? Entonces, hai unha connivencia agora que resulta que é connivencia política entre o PP e o PSOE e tal, pero moitas declaraciones públicas, se os acordades, Martín Fernández de Prado dice que ten as contas de autoría portuaria saneadas e que ten cartos. O dice claramente, eu lín dúas ou tres veces as declaracións. Que demais? A cidade que deixou, da por riba, claro, a cidade que deixou. Pero bueno, a figura de Martín Fernández Prado non deixa ese un movimento moi peculiar, pasar de ser concelleiro de urbanismo co PP a presidente portuario. Sí, claro. Está marcando as directrices por onde vai a ir. Pero o ayuntamiento ten a maior
parte de influencia para que se construya un novo. Claro, Pois hai que afrontar o Ayuntamiento. O Ayuntamiento non é o maior culpable. Decía Benedicto antes que estamos iniciando un proceso e que despois ten que concretarse na planificación urbanística que cosa do Concello. É dicir que isto non acaba aquí, vamos, hai moitas fases. O Concello por decir que non, xa non se poñen ningún proxecto, digo eu. Hai eleccións de todos os anos e terá que todos os partidos políticos plantexar as súas propostas e que va a ser isto no futuro. Lamentablemente está presentándose isto tamén, que é unha cosa moi negativa, ¿no? Por parte deste tinglao de Coruña Marítima e tal, o que está transmitindo a ciudadanía, que non hai ninguén en contra desto. Entendes? Es decir, non digo que saben que hai varios grupos municipais, pero están vendendo eso. No hai en contra. Pero non hai en contra. E entón, isto é un problema grave. Es decir, que a imaxe que se traslada es que hai unha aceptación porque non hai unha manifestación. Nos estamos claramente en contra do que va a salir aquí deste proyecto. Non hai esa manifestación. E entón, eso non axuda, desde logo, a que a xente se poda mobilizar, non? Por qué? Pero porque eu creo que eles viñan dun planteamiento onde con Marea Atlántica, con Xulio Ferreiro, que era a manifestación que se fixo no Porto, onde isto estaba no centro da discusión, eu creo que fixeron unha analítica, unha análisis da realidade moi boa, sabendo que primeiro vamos a gañar a opinión pública e despois preparamos o programa. Porque o están facendo, para min o están facendo moi ben. O sea, si poño un plan maquiavélico. Porque eles están gañando, primeiro están dicindo que aquí isto, digamos que na opinión pública todo o mundo está a favor, cando sabemos que non é verdad. Tamén está dicindo que isto é unha cousa moi participada, tamén sabemos que non é verdad. Pero paso a paso non fallan, Pero para ir en contra deste proxecto maquiavélico que está todo pensado, é importante que o maior número de fuerzas políticas aparezcan públicamente diciendo con fuerza, mire usted, que esto no es una cosa de aquí que estamos todos y esto está aceptado unánimamente, que es un poco que están vendiendo, ¿no? No hay ninguén en contra. Y entonces es importante que aumentar, que no seamos solamente 42 entidades que estamos aquí, sino que aumentar también que a nivel político pues hace una expresión clara, es decir, no estamos de acuerdo con este proyecto que hay. O que había que presentar era un proyecto del puerto de que iba a dar dinero a la ciudad. Porque es importante no decir solo no, sino no presentarle algo que pueda... Pero, cuidado, que es un arma de doble filo, ¿Por qué? Porque, por exemplo, a acción de transatlánticos é unha cosa que lle pode dar cartos á cidade. A unha parte da cidade. Tamén ven a parte negativa. E hai parte negativa, sí. Claro. Cale, a dos arquitectos. No, a parte negativa para mí. Vai haber unha zona de gentrificación brutal, toda a zona do centro vai a pasar a ser un Airbnb perfecto, seguro. Que é o que pasa en todas as cidades, nas cidades, por exemplo, de Europa, onde hai un tráfico de transatlántico moi grande, os centros das cidades son piso turístico. A xente que vive nun barrio, estamos no barrio perfecto. Tú dices o tráfico dos camións que traen a mercancía. Con ese modelo pasa a ser un barrio turístico. Os que vivimos en un territorio aquí fora. Mira, un dato, pero bueno, xa coñecido, estes días tamén está moito de autoridade o tema das vivendas turísticas, sabedes? Todo está relacionado realmente ao modelo. As comentabas ti o cambio de modelo de cidade, iso é así. En 2021, hai 4 anos, en 2021 había na Coruña 457 vivendas turísticas, 457. Actualmente hai 1370, e subindo. Antes comentabas ti tamén, isto son pinceladas, comentabas o tema das emisións dos cruceiros. Lichedes algunha vez nos medios de comunicación de que a zona esta de baixas emisións, agora vides pola estrada e vides ali, entramos na Coruña, zona de baixas emisións, uns cartéis. Vos vichedes algunha vez nos medios de comunicación dicindo que pasa cas zonas de baixas emisións no Porto?
Por que no Porto non hai medidores de partículas? Esa é Eso lo preguntei por eu. que? E por que os que había os quitaron? Como vos explicades que nunha zona de baixas emisións no centro da Coruña se excluya de control o maior foco de contaminación do centro da Coruña, que é o Porto? Escoitáchelo nos medios de comunicación isto que estou comentando? Pois isto non é que inventeu Benedito, está nos documentos. Podemos mirar na página web zona de baixas emisións e mirar esa memoria. Entonces, como por exemplo, vixedes algunha vez que no Porto Exterior, que vale 1.000 millóns de euros, valeu 1.000 millóns de euros, deses que temos que pagar a deuda, vos sabedes que non ten saneamiento? Que ben. E tedes coitado o Green Port, digo, Porto Verde tal, maravilloso, que vai ser na costeira, Porto Verde, de enerxía verde tal. Pois o dato é así de simple e así de contundente, é un Porto Exterior sin saneamiento. As naves que están ali teñen pozo negro. Sabíades eso? Non sabía. Pois xa sabedes. E eso publícase nos medios de comunicación? Non. Non, porque as prioridades do discurso dominante son outras. Claro. Son outras. Entonces, claro, todo é o tema de turistificación, de terciarización da economía, etcétera, con todos os problemas que leva aparellado, o tema de vivenda, etcétera. Pois os turistas, todos somos turistas. Todos somos turistas. E os turistas van e veñen, pero o impacto económico queda, e o que queda, en forma de deterioro das condicións ambientais e existentes, en tema de un drama social que é evidente que é o da vivenda. O acceso a vivenda é o encarecemento de vivenda. E non é casual que as cidades onde máis se encarece a vivenda é precisamente as zonas máis turistificadas. E onde menos oferta hai de vivenda do réxime xeral é onde máis medran as vivendas turísticas. E onde máis medran as vivendas turísticas son asociadas ás zonas comerciais ou ás zonas portuarias. Caso de Barcelona, caso de todos. Entón, efectivamente, é un cambio de modelo, pero a iso, bueno, hai que contrapoñer tamén outro modelo, non? En iso eu estou de acordo, o sea, non vale con dicir non, porque efectivamente se decimos solo non, perdemos legitimación, digamos, tamén para a movilización social, pero nós non decimos non, nós tamén decimos sí. Nós decimos sí a que seña, a que continúe na titularidade pública, sí ao control público, sí á actividade portuaria, sí á actividade económica. E iso, claro, é unha batalla de modelos. E niso estamos. Todo isto que estamos dicindo aquí ten interés xeral. O normal, digo, o normal, sería que hubiese aí 3 ou 4 xornalistas que mañán dixeran, oye, hubo un debate sobre esto e vamos a informar tamén do que din aí asociacións e tal. Eso sería o normal, pero non va a ocurrir eso, porque o que se trata es de difundir e informar sobre aspectos que están moi condicionados por intereses económicos e, por lo tanto, o que estamos diciendo aquí, pues no va en esa línea. Nos no estamos por favorecer intereses económicos privados, sino por otros objetivos. Y entonces, por eso, esa explicación, no es otra, vamos, que no tenían personal para vir aquí ni tal. Pueden vir aquí, sacarnos una foto a todos y mañana publicar esto. No faló antes Benito, que es un tema interesante, o tema de los intereses. Os intereses que paga... bueno, sí, eso que es un chollo. Claro, que falase da deuda, pero que mentras tal están correndo os intereses. Os intereses levalles pagado 50 millóns de euros a Autoridade Portuaria a Portos do Estado. 50 millóns, deso tamén ninguén falou hasta que sacamos nós. Porque claro, falase da deuda, pero claro, empezou con 200 millóns, actualmente de 775. Xa se devolveron 25 millóns. Pero sabedes que os intereses van sobre o nominal pendiente de pago. Bueno, pues desde que se concertou o préstamo, que foi no 2011, hasta a actualidade, van 50 millóns de euros pagados de intereses. Evidentemente, como vai querer condonar Portos do Estado unha deuda que lle xenere tantos ingresos? O tipo que aplica o interés legal. Sí, é o Euribor máis cero. Cuando le preguntan ao responsable de Portos do Estado sobre estes temas, di, no, eso xa falaremos adiante, claro, todos os años hai que ingresar 50 millóns por parte da Autoridade Portuaria da Coruña. No, dos anos non, total. Bueno, o sea, pero digo, que están interesadísimos en que esto continúe así. Bueno, claro, os anos teñen aí X millóns de intereses que siguen cobrando a costa nosa e ese é un pouco a situación. Bueno, pues, vale, pues seguimos. Pues moitas gracias pola vosa... Dieta de hoxe é